teacher, the schools don't call me at all. I don't see the bad boys trying to catch some play, 'cause I am in school. I love your smile. Like a light that works as free, and I wanna be free. Hola, ¿qué tal? Boas tardes a todas e a todos. Hola Pedro Lalo, hola Manel, hola Susi Gesto, hola Victoria, hola Susan, hola Olga. Bueno, vos vendo por aí como sempre entrando pouco a pouco. Benvidos e benvidas a un novo Comer e Falar live. Levamos xa uns cuantos, a verdade é que non me parei a contar os días que levamos e os programas que levamos, pero bueno, esta cousa como para contar. Hola María López, que tamén vai entrando por aí. Hola Arancha, benvida. Bueno, hoxe temos un programiña no que imos a falar cun protagonista que ademais xa fai uns cuantos anos que nos coñecemos e que creo que é un gran coñecido, ademais, tanto de todos os galegos e da Televisión de Galicia como xa da Televisión Nacional, non? Actualmente está na Sexta, pero bueno, agora repasaremos un poquinho a súa carreira, que é intensa, pero hoxe tamén lembrade que temos o concurso que poñemos onte en marcha, vale? Ese concurso coas historias e persoaxes do noso querido Suso Martínez, vale? E onte era o primeiro, hoxe sorteamos entre os que acertaron a resposta a pregunta que facía onte, o personaxe que era onte, sorteamos, como vos dixen onte, unha peza única da gran artesá Susi Gesto, vale? Que vai a facer neste confinamento, que vai ter esa, bueno, pois o motivo vai a ser precisamente todo este Comer e Falar live en confinamento. Hola Albertiño, como estamos? Benvido. E nese sorteo xa non sei se chegou algún correo máis agora mesmo non, pero xa desde este momento xa está pechado, vale? Quero dicir, entran os que ata o momento habían enviado as respostas, vale? Imos a sortealo despois, cando conectemos con Suso Martínez e nos diga quen era a personaxe de onde, vale? E despois será outro persoaxe e outro premio de mañán, vale? O de mañán será, neste caso, xentileza tamén de outra artesá, neste caso Olga, de las cosas de Olga de Vilariño de Conso, que nos vai que nos cede para este concurso unha botella para o licor café e con unha máscara do entroido de Vilariño, vale? Unha cousa maravillosa, sabedes. Eso será o que sortearemos mañá, vale? Hoxe de momento sortearemos segundo concurso da xornada de onte. Hola Conchi, benvida tamén. Bueno, lembrarvos tamén que temos máis premios que iremos incorporando ao concurso a medida que van pasando os días. Temos unha por parte de Conchi Zúñiga, de Cociñando Setas, un tarro de setas silvestres especial recollido por ela para guisos e sopas, vale? Despois temos un lote del hombre que pasea las carnes, de Lino Fervenza, de a Taberna de Lino, que pode incluir pois, ou ben o seu viño, o seu aceite, as súas conservas, bueno, que será un lote específico da Taberna Adelino. Temos tamén un lote, neste caso de produtos de beleza, de Bel Isa, da nosa amiga Isa, do seu establecemento de máis. Temos tamén un lote de mel de Galicia, vale? E temos a maiores que se incorporaba hoxe unha cea para dúas persoas cun menú degustación no mellor italiano de Galicia e dos mellores de España. O restaurante Il Popolo de Cangas, vale? Que vai a ceder unha cea para dúas persoas para o seu menú degustación, insisto, no restaurante Il Popolo. Mirade toda a ristra de premios que temos. E antes de chamar ao noso invitado, temos tamén en marcha outra cousa que poñíamos onte, vale? Tanto para cociñeiros e cociñeiras como para cocinillas, vale? Que é o noso concurso de receitas con mel de Galicia, vale? Durante este confinamento, todos os que queirades participar tedes que facer unha receita con mel de Galicia, en calquer establecemento onde vayas a facer a compra seguramente ides a topar mel, perdón, vaya, co selo de mel de Galicia, vale? Moi importante,
E tedes que facer unha receita, pode ser unha receita salgada ou unha receita doce, vale? Tedes que facela, sacar foto desa receita e enviarnos a receita por correo electrónico a comerefalarsiRadio@gmail.com comerefalarsiRadio@gmail.com. Aí nos tedes que enviar a receita, vale? A composición da receita e unha fotografía do plato final, vale? Tedes que facelo durante este período de confinamento. É importante, vale? Entón, todos esos irán a concurso, pasaremos todas as receitas a Mel de Galicia e eles decidirán quen é o gañador ou gañadora deste concurso, vale? Para cociñeiros profesionais e cociñeiros amateurs, vale? Co cual esta vez aberto ese concurso. Ou se publicarei xa algo específico sobre o concurso para que o teñades aí apuntado, vale? Así que, bueno, eso, un montón de cousas, que este confinamento se nos vai a facer máis levadeiro, ademais, tendo a posibilidade de ter premios de todo o que estamos aprendendo con tanto os nosos invitados como con personaxes como Suso Martínez ou José Lix, con esas historias que nos contan. E bueno, facer máis entretido, como sempre, como digo, este confinamento. Estades todos ben, todas ben, eso é importante, estades superando estes días, xa queda menos, que é o máis importante de todo, vale? Bueno, no meu caso, feliz Día da República, que tamén outra que cousa que celebrar, pois eso, estades listos e listas, non? Porque ahora chega o momento de chamar ao noso invitado, vale? Don Quique Morales. Imos a ver se xa está listo por aí. A ver. Chamando, música. Hola, buenas tardes. Hola, boas tardes. Hola, boas tardes. Hombre, aí está o maestro Quique Morales. Benvido a miña cociña, compañeiro. A min encantaríame pasar a miña, pero como todo un espazo detrás desa luz, aí ao fondo, na oscuridade, está o espazo que se lle pode chamar cociña de algún xeito, pero que non é. Como estás? Bueno, pois a verdade é que contento de terte aquí, porque, bueno, a verdade é que outro día coincidín contigo un ratiño nese directo que facía Olga Santoni en Instagram. Sí, señor. E dixen, joder, que ganas teño de falar con Quique, Que ganas teño de falar con Quique. Falar agora é sinxelo por aquí, pero a mágoa que ainda non inventaran algo para poder comer mentre. Para poder pasarnos algo. Para poder pasarnos algo. Esa é a actitude, coño, ves? Aí está. Sky Food, que alguén invente algo para poder enviar. Mira que levan anos querendo facer algo relacionado un pouco con todo este tema do punto cando foi o 2.0, ahora xa irnos ao 3.0 e conseguir chegar aos olores e os sabores das cousas, non? Que tremendamente... Bueno, pero sí que pero sí que se podería. Se eu tivera unha impresora 3D, ti poderíasme mandar un arquivo con algo que imprima aquí. Eu de feito fixen algún directo, non lembro que era. Que era o que eu comín? Ai, agora mesmo non lembro, pero claro, que eu flipaba, miraba para a impresora en plan, pero iso podese comer? Eu dicía, claro, ademais podese comer e ten todos os nutrientes necesarios para poder non sei, daquela parecía ciencia ficción, hoxe aquí metido na casa como pois haberá que ter unha. Os incluso o agradeceríamos, que tamén é certo, non? Sí, porque os que non temos nada de mañá na cociña, a mí estou facendo moita graza, en plan, bueno, eu aquí, a ver, eu estou en Madrid agora mesmo, eu vivo 3 días de Galicia, 3 días de Madrid, e outro paso en aeroportos. E a miña casa en Galicia, aí onde teño a cociña, e aquí, bueno, pues vou vindo en pisos, pues como todos sabedes en Madrid, os pisos pequenos de Madrid, non? É unha cociña moi pequena, na que non hai forno, non teño forno, non? E, joder, todo o mundo está estes días facendo postres e facendo biscoitos, facendo historias. Sí, de todo. E a mí me apetecíame, pero como, pois non, así podo facer cousas frías, sí, pero, bueno, que non teño maña, non podo. A min gustame cociñar, que pasa? Que si é certo que eu aprendí, teño aprendido xa estou acostumbrado a cociñar para min solo, non? Porque moita xente dá pereza a cociñar para un solo, porque claro, dis canta cantidad faz, etcétera, non? Non, eu abro un viño e... Efectivamente, eu teño claro. Pero é certo que cando máis disfruto é cando cociño para as miñas peques, non? Porque son ademais estómagos agradecidos e paladares agradecidos. E como para elas todo o que fago eu está moi ben,
pois eu son un tipo feliz. Entón non necesito máis crítica que a delas. E iso é maravilloso, tío, pero... Non sería que aprenderon que ou din que está moi ben ou non lle faz o plato favorito. Non pode ser que sexa un efecto en plan, se non lle contestamos así, o día seguinte non fai o que nos queremos. Eu creo que, mira, eu creo que no meu caso, sabes que ademais comigo teñen ido a prácticamente todos os sitios no mundo gastronómico, alá onde me toca ir, pois alá van elas conmigo, non? E teño o paladar moi ben acostumado, teño que decircho, o sea que me sinto tremendamente orgulloso, ademais, é unha cousa da que presumo moito porque, joder, ti sabes que o noso traballo andas dun lado para outro e estás continuamente tal, non? O que é a boa alimentación, desgraciadamente, non está... Non ven na mochila. Claro, pero eu tive a sorte de dedicarme nestos últimos 11 anos ao mundo gastronómico. Entón, claro, eso é un tema que neste caso é incluso máis positivo, porque disfruto con... Bueno, a mí ainda moitas veces, a mí me gusta moito probar, A ver, non estou exagerando, non cociño moi mal. Sí que me gusta probar, quero dicir, eu mesturo cousas e digo, está ben, cando sai ben, cando cociño para alguén sempre me digo, hostia, ti aprendiches moito, este é un dos pratos que aprendiches en España directo, non? No, joder, o sea, non aprendíamos nada, aquela. Bueno, sí, mira, o único que eu aprendín, vi moitas cousas, pero non aprendín case ninguna, porque non é a cociña a miña paixón, entón, pois estaba ali, pero non estaba especialmente pendente, pero houve dúas cousas, un carpaccio de pulpo, ¿sí? Que uno non entendía como se podía cortar tan fino. E dicía, ostras, pero vale, si podo entenderlo, pero como se fai? É unha tontería. Unha vez pensado unha tontería, pues, facían nun molde, metían o molde no congelador un poquinho e aí podían xa cortar fino. Bueno, ti que dis que sí, claro, con toda a seguridade, eu só preguntaba, ostras, como fan para cortalas desa forma. E a outra foi, ostras, que era? Era unha masa a que lle botaban tinta de calamar. Entón quedaba negra. E eu pensaba, joder, como queda unha masa negra? O sea, mira que tontería, pois botabanlle un sobreciño destes de tinta de calamar e xa está. Claro. E outro día que fixemos, mira, o domingo pasado fixemos no programa unhas torrijas con Mario Sandoval. Sí. Que non joder, como estaban as torrijas. Non che chegou un bocado. E lembrei que hai anos cociñamos na casa, cando facíamos cociña nas casas, que creo que era os domingos, creo que era, pois tivo que ser en Semana Santa, porque lembrei a un señor de Andalucía que nos fixera torrijas e que lle botaba colorante. Entón, era guai porque quedaban as torrijas azuis, ou rojas, ou... Era moi chula. Que pasa? Está ben, que eu flipaba ali cos torrijas de colores. Estou revisando de vez en cando, miro para o live para ver se hai preguntas, vale? Quero dicir, a partir deste momento, xa sabedes, se queredes facer preguntas a Quique, ides poñendo aí e eu trato de transmitirlas. Fíxate, estábamos facendo un pequeno resumo así, sin darte conta, dos moitos sitios onde estabas. Claro, eu lembro, a min o que máis me fastidia de ti é que te vexo e sigues sendo igual que cando estabas na televisión de Galicia. Quero dicir, macho, joder, tío, parece que non che pasaron os anos, tío. É unha cousa increíble. É verdade. Eu agora podría decir, no, que sí que se nota. Joder, sí que se nota, porque notase moitas cousas. O mellor non se ven, pero sí que as notas. Pero joder, eu vexo fotos de aí xa bastantes anos. E digo, ostras, porque non cambiei moito. Bueno, a ver, iso, pero pasa, eu vexo a miña nai, que é unha señora maior, bueno, está maior, pero non vexo unha señora arrugada, non? O sea, conserva unha cara pues, bastante ben. E digo, bueno, pois teñen que ser os genes, porque outra cousa non hai. Mira, de feito hai xente por aí como o Bego Río está dicindo, é verdade, está igual. Joder, non, sabes, fai moita graza porque onte, non? Sí. Onde cortei. E que ademais é terrible porque non teño máis que unhas tixeiras cociña. Pero agobiábame un montón o pelo que me saía por aquí, dixo, que meña vais. E
joder, teño moitísimo pelo. Eu que levo anos, porque desde hai moitísimos anos, a xente que me coñece, e mesmo, joder, cando vas na tele, cando vas a un plató que te maquillan e que te peitean, sempre me dicían, joder, Quique, tío, que o pelo teu, tío, que vas quedar calvo, tío, que tes... Eu levo anos dicindo que non, e que teño o cuero cabelludo como moi fino, non, teño o pelo moi fino e que se nota o cuero cabelludo. E agora, decátome de que tú me vendo aí, de que vou aguantando bastante ben, joder, bastante ben. Estás, bueno, Tampouco me preocupa moito, quero dicir, bueno, ou me poño pelo ou vivo sen pelo, que mira, todo pode ser. Bueno, non sei se haberá algún que este vendo isto e que aínda non coñeza a Quique Morales, pero bueno, Quique Morales... Pode ser. Debe haber poucos, porque creo que pasaste... Non hai ningunha obriga. Non, sen dúbida, pero si é certo que prácticamente... Pero mola moito, porque moitas veces, cando estás con alguén que sí que te coñece, e achegas a alguén, e ese alguén pregúntalle a outro, non o coñeces, non. E moitísima xente di, non. E eu sempre digo, joder, está guai, que non hai ninguna obriga de coñecernos, claro. que somos unha morea de xente que sai pola tele, e si é certo que, home, ao final son moitos anos. E sí que lle soas, sí que, joder, eu que ir ou non, eu fixenme maior saindo da tele. Ao final estás na casa todos os días, ou moitos días, e ao final acabas sendo da casa, entón esa sí que me soas, pero bueno, hai que ti prácticamente pasaches... muchísima xente que non ten nin idea de quen somos, e maravilloso. Ti prácticamente pasaches por todas as televisións públicas e privadas. Faltache... Menos Telecinco. Efectivamente. Menos Telecinco, é verdade. non por nada, que tipo, que non coincidiu, non. Pero sí, ostra, aí botando contas e contos, sí que unhas cuantas. Claro, pero ahora contamos por onde pasaches, porque claro, eu quero lembrar que Quique Morales foi daqueles primeiros reporteiros daquelas primeiras revistas. Faime moita graza que falas de Quique Morales como se fora alguén de... Bueno, para mí, aparte de... No, que bueno, eu teño a... Eu son dos que pregunto, cando, o sea, eu non estou nada feito a que falen... Non, considero que non é interesante nada. Vouche dicir unha cousa, o sea, hai alguén aí, Xesús Mazaira, de Airas Moniz, de Grandes Queixos, por certo, espectaculares, que di TVG, Galloso, Superpiñeiro e Quique. Mira, o sea, hai unha cousa que sí que me pasa cando ocorrei moito en TVG e logo, bueno, sigo traballando para a Televisión de Galicia, pero desde fora, non? Hai xa bastantes anos que non traballo directamente ali. Sí. Cando volvín a traballar ali directamente con eles foi cando presentei a Revista da Tarde. A Revista da Tarde. E que foi unha cousa aí moi chula que fixemos pola tarde. E cando ti entras na tele, hai un pasillo moi grande, no que hai moitísimos anos, puxeron uns cartéis, creo que foi que non sei se foi no 20 aniversario, no 15, bueno, non sei. Foi no 25, se non me equivoco, no 25. No 25, non? Sí. E puxeron uns cartéis ali. En un deles, hai un apartado que pon canteira de talentos. Sí. E, joder, aparecen ali referentes meus, que eu digo, ostra, tío, pero... E ali no fondo de todo, abaixo, poñeme un nome. Hostia, eu pasaba por ali e dicía... Claro, no, bueno, ademais é que, bueno, quero dicir, claro, pues, sempre nos vedes cando estamos traballando, pero eu tamén tive etapas de que non me echaba ninguén, eu tamén tive etapas de que non me ocurre, eu tamén tiña medo porque se acababan os cartos, bueno, este é un traballo maravilloso, pero tremendamente inestable, en o que o maior truco vital é saber que é inestable. Tes que facerte a vivir con esa inestabilidade absoluta. Que ao final van pasando os anos e xa forma parte, xa é absolutamente transversal a túa vida. Sí, claro. Non pasa nada, a mí xa non me asusta que se acabe un proxecto, porque sei que acabei tantos que todos os que acaban son para que empecen outros. E se non se acaba non poden empezar outros. Pero, joder, ver ali o meu nome foi como, ostra,
E nos momentos malos, ou neses intres nos que dis, joder, tío, e pois agora, hai non moito, estamos nun momento super complicado en todos os sectores, e para todo o mundo, o noso tamén. Entón, joder, que pasará? Aguantar o programa? Non aguantar o programa? Resistiremos? Nunca mellor dito, non resistiremos. E eu teño que botar atrás das cousas que fixen para dicir, bueno, que malo será. Tes duas mans, tes unha cabeza, tes ideas, xa tes moitos compañeros de viaxe que levas detrás e que te empurran, que te apoyan e que están aí, non? Pero sí, eu cando pasaba por ali e vía eso dicía, joder, pois mira que non hai compañeiros que fixeron, e compañeiras que fixeron millóns de cousas moito máis increíbles que as que fixen eu, e alguén decidiu que eu tiña que estar ali. Joder, mola. Hombre, claro, mola moito. a ver, hai que ser realistas, non? Bueno, me fai gracia porque había unha cousa que poñía por aquí para que veas a gran solidaridade que hai contigo en pantalla, non? Que decía que Arancha Roncero que o que máis enfermaba era cando Quique estaba intentando falar, contando receitas ou o que fora, e a presentadora veña a cortalo. Como mantiña o tipo, era increíble. Esa é unha teima que teño eu, pero que me pasaba a min e que ainda me pasa hoxe. Eu cando estuve vendo un reporteira que está falando con alguén que a última vez que me cabrei foi nun directo que vin super cedo destes programas de mañá, penso que foi un día entre Madrid e eran as 8 da mañá e o reporteiro xa estaba na casa do señor. Eso quere dicir que sou o despertador ás 5 da mañá. Bueno, estás ali tal e comeza a falar. E en canto comeza a falar, desde plató, interrompenlle para facerlle a pregunta eles ao convidado. E era como, de repente cabreime moito ese que viño, pero en plan, joder, que des aí o reportero? O sea, nos facemos as preguntas, nos estamos ali, nos sabemos todo o proceso. Entón, bueno, pois ali, aí pasaba o mesmo, ti estabas todo o día co cociñeiro, sabías a receita perfectamente, tiñas o teu tempo, estaba todo ensaiado e tal. E de súpeto viña alguén desde que pensabas, cala, que ti, a ver, teñen que facelo e bueno, moitas veces facían como podían porque tamén tiña que ter presenza, e bueno, claro. É un lío, pero no, aparte, Pilar García Muñiz, Pilar. Sí, maravillosa Pilar, sí, que eu falo ainda moito con ela, sí, que fixemos un grupo moi chulo aí, onde son, bueno, dos mellores amigos está aí. Eu creo que esa foi a mellor etapa de España Directo, é unha opinión moi persoal, vale? Pero esa primeira etapa na que fixechedes algo moi especial, que funcionou francamente ben, para min foi fantástico. Eu teño moi claro, con Pilar principalmente, non? Cando estaba aí Pilar, foi a época que máis me gustou, por lo menos. Nos sempre dicimos en plan de broma, o España Directo, a ver, que isto non podo dicilo. No, porque teño amigos que están traballando agora en España Directo, e merecen todo respecto, bueno, son outros tempos, nos entre nós sempre dicimos España Directo de verdade. Claro, pero bueno, si é certo que aquel... Bueno, pero sí, no, a ver, agora faino todo o mundo, daquela non facía ninguén. Daquela ata o pobo máis alto, ver como a señora levaba 4 días sen sair, pois non o facía ninguén, e agora que foi todo o mundo, pois xa non fai tanta graza, pero daquela, a reacción dos señores cando chegaba a salir era como, pero que fai? Sí, neva, non pasa nada, non morre ninguén, neva moito, non. E te chegaba a salir, porque nieva, tal. Ese é un dos, o tema da neve, o dos reporteiros na neve, anda que non ten nada que falar, Mi madriña querida, cando hai que estar ali, cuidado, Sí, bueno, pero tampouco, pero tamén é normal. Bueno, aquí en Galicia, cantas veces te tocou ir ao Cebreiro? Home, eu teño pase de ouro no bar do Cebreiro, joder, se eu chego aquí e ainda nos abrazamos. Non hai. Joder, que aparte que pasamos por todas as fases, o sea, pasamos polas boas, regulares, as malas, enfadámonos, preguntan que facedes aquí. No, creo, e isto sí que é certo, que somos grandes responsables tamén do éxito do Cebreiro, porque todas as canles estaban ali, porque aí están constantemente, iso xera un efecto de chamada que eu sei que a xente do Cebreiro o aprecia. Eu lembro o que se pode entrar desde arriba indo para o albergue ou desde abaixo, desde a carretera, que como dúas entradas. Como se chamaba o señor aquel? Lembro unha mañá, pois supoño que sería un bons días, que tiñas que estar ali ás 8 da mañá.
E lembro que o home estaba almorzando panceta, joder, ali tiñan unha como se chama, non era unha chimenea, era unha, bueno, non lembro o nome agora que e o tipo levaba a panceta, cortaba ali, poñía en riba e claro, nos que estábamos afeitos a almorzar un café con leite, tal, non sei que, o tipo chegaba ali con a súa panceta, era con... Eso é maravilloso. Eso era o que había. Grandes recordos a Cedreiro, Mira, sí, señor. fíxate, claro, ti sendo unha persoa que ademais viviches tanto a noite de Santiago, hai quen te recoñece tamén de verte de festa pola noite na zona bella, no Choiva, no Tarasca, etcétera, etcétera. A ver, que? Ostra, no Choiva, porque non sei, sigue aberto o Choiva ainda. A verdade é que non o sei, creo que sí, que eu incluso... Ainda supoño que poñen é que o Choiva estaba moi guai porque poñían o Boom 85, o sea, poñían todos os discos recopilatorios de grandes éxitos do Claro. 85 ao 93. Eu traballei Entón sabías todas. Eu traballei moito tempo no que era o Xavestre naquele momento, eu pinchaba no Xavestre, non? E eso, o Choiva era un lugar extraño nese aspecto, non? De repente, o sea, tiñan posto ese disco do Boom 99 o que fora e xeraba un ambiente moi curioso, non? E o Tarasca ese sitio por suposto de Santiago máis que mítico, non? Eu tampouco son moito de sair, o sea, que posiblemente que nos cruzamos habería moitos días que nos cruzamos e que eu estaba super contento, evidentemente. Pero mira, hai non nos cruzaríamos moitas veces. Non. Mira, hai xente por aquí tamén como Bego que pregunta si conservas de recordo o micro que te pediches como regalo na primeira comunión. Non, era un Fisher Price, ostras, ese sí que non o recordo, pero o sea, non o recordo, non o teño, pero visualizo perfectísimamente, ademais. Non era un Fisher Price, non, Fisher Price era esta cousa que era un radiocasete de plástico con botóns de cores que tiña un micro. Non era eso. Non, estou confundido. Era un micro, era unha tecnoloxía perfecta. Era un micro que regalou Bogelines, ainda lembro perfectamente a padriña da miña irmá, sí, lembro. Era un micro que tiñas que buscar a frecuencia do micro na radio. Entón, estabas aí buscando, e había un momento no que flipaba, o sea, eu como frase de ostras, ese foi, non o conservo. Eu de pequeno tiña, que tampouco por desgraza non o conservo, unha grabadora destas de cinta de casero, sabes? De darlle a gravar e toda a historia, con meu micro tamén. E eu pedín de regalo con 8 anos, que contaba outro día aquí, cando aprobei o curso, así como outros pedían unha bicicleta, non sei que, eu pedín un transistor. Para escoitar a radio. Sí, mira, biches creo que saiu onte hai un tuit que se fixo viral dunha nena moi pequena que está dando que está na súa habitación estes días, fixo como un decorado do telediario, está dando o telediario. Algo sí que vi, E claro, e todos os que nos dedicamos a isto estamos aí contando, joder, estou lembrando que fixo un mesmo, claro, e ao final ti crees que é especial, porque eu digo, ostra, eu collía a miña irmá e facíamos programas de radio, e pois todos os que cando tes a ansia de contar, pois, joder, eu lembro, eu quería ser cura. Tamén conteino moitas veces, pero eu sempre digo, eu entendo que quería ser cura porque a miña referencia dun tipo que lle falaba xente cando era pequeno era cura. Que se poña quente dun micro. Claro. E joder, eu lembro a ver, pobre, como se chamaba? Eu creo que era Bartolo, cura de San Bartolomé en Pontevedra. A miña parroquia era San Bartolomé. E é como xa daquela había que tiña inquietude e dicíame, non, joder, pero ti podes ser cura e logo dentro da igrexa, pois podes, hai unha labor de comunicación que eu dicía Bartolo, mira, non, o sea, eu non é lo mío. Non, vai ser que non. Moitas grazas por a proposta, pero non. Fíxate que eu antes estaba facendo unha referencia a aqueles tempos da revista, non? Aqueles tempos do reporteiro da revista, que nos quedamos aí e mira hasta onde chegamos agora, non? Pero o que quería decir, isto nos vai a pasar entre ti máis eu, xa sei como é a cousa, o sea que, pero quería decir que joder, aquel momento foi moi especial cando o ves ahora de xeito retroactivo, non? Porque joder, era a posta en marcha dun proxecto
que nunca se fixera en Galicia e que hoxe por hoxe sigue vivo, non? Que Sí. o programa da revista, quer decir, ser parte daquel inicio no que ninguén sabía o que iba a pasar, non? E que marcáchedes un camiño que seguiron un montón de grandes reporteros que coñecemos e vos amigos comuns que temos actualmente, é bonito, non? Botar a vista atrás e pensar naquel momento, non? E no que eres ahora tamén, claro. No, e porque ademais, mira, eu lembro perfectamente aquela etapa, entre outras cousas, porque eu podía estar un día na feira de que aparte foi así, o sea, por puras casualidades, de verdade que foi unha pura casualidade que o director de informativos pasou por un sitio no que eu pasou por ali e xirou a cabeza e dixo, ti, e preguntoume se quería ir a Pakistán. A Pakistán. Cando foi a invasión cando foi a Guerra do Golfo, no 90 no 90 no 2000, ostras, son falta de paso. Bueno, logo teño por aí as datas. E isto facía directos ali na Sí. na revista. Eu dixen, claro que quero ir, joder. E ala marchei a Islamabad, bueno, foi unha historia maravillosa na que eu fixemos directos para TVG desde ali, estive unha semana e foi un corresponsal de guerra. É que é flipante eso, pero, joder, non é ninguna coña, Non é unha coña, ti sabes o que é subir a azotea do hotel onde facías os directos e mirar para ali e aparecer Rosa María Mateo? Eu miraba para ela e dicía, Oh, Dios. non pode ser, seguro que non pode ser. Ou que dos pasos máis ali estivera facendo directos o tipo da CNN. O sea, que non, o sea, considera a miña bueno, imaginade como estaba eu, non? E, bueno, foi ali e tal, non sei que. E cando volvín, ao día seguinte, ao domingo seguinte, que lembro perfectamente, estaba na feira de cabalo de San Marcos de Noia. E eu estaba jodido, en plan, ostras, pero eu son corresponsal de guerra. Eu fago aquí a Noia, na feira de cabalar de San Marcos. Lembro, pero... Ata que me decatei de que o meu traballo era contar. E un día contabas a invasión desde Pakistán e o domingo en Noia. E o luns en Cotobade. E o mércores en Coruña. E eras o primeiro que estaba cando se afundía o Prestige. E eras o segundo que estabas cando tiñas que estar nunha festa da espuma en Ribeira. E esa mestura era maravillosa. E había moita xente que se preguntaba, pero joder, pero a credibilidade, pero como vai ser que un día estás contando isto? E eu sempre dicía, como non? Como non? O sea, eu conto co mesmo respecto, co mesmas ganas unha proposta de xogos hinchables en Silleda, a festa ali na Saleta, a festa do rapaz que facían, como día un dos días máis terribles, cando, bueno, tiven a bendita mala sorte, tremenda mala sorte de ser o que estaba en turno a noite que chegou o chapapote. Entón, joder, pois claro que podes. E claro, e a aposta que fixo aí a TVG por permitir que fixéramos iso, TVG podía ter un equipo de reporteiros contando variedades e outro de informativos. Non, a TVG apostou daquela porque os reporteiros eran a xente que estaban na rúa contando a vida. E a vida ás veces é maravillosa e ás veces é máis puta que hai. E fomos nós quen o contamos. E aí eu creo que foi que si, cando se xerou, bueno, pois esa aí está Loli, estaba Peleteiro, aí estaba Raquel, aí estaba eu, aí estivo despois Mancebo, Espiño, aí bueno, foron entrando, foi xerando un grupo de reporteiros, que están agora, bueno, pues está Iria, aí está Raquel, aí está... Bueno, ese estar todo o día na rúa é inevitable que se ser unha cercanía, porque comes coa xente, e merendas coa xente, e ceas coa xente, e cando víamos días ás 7 da mañá, a xente víate desde a cama, joder. Claro. Como non vai haber esa cercanía? Ten que habela, e é maravillosa. Eu cando ven alguén comigo que non me coñece, ou que ven desde Madrid, que digo, hostia, a ti en Galicia coñece todo o mundo. Digo, sí, pero non é un coñecer, é un coñecer maravilloso, porque é un ser da casa. O sea, entrar nun bar e dicir, hola, Quique. E joder, eso é moi guai. E eso ademais, para o me ocurre maravilloso. É que esa é a riqueza maravillosa do noso traballo, non? Eu lle explicaba algo moi especial estes días que unha das cousas para mí máis bonitas da radio, os anos de radio que levo, é que alguén te recoñeza pola túa voz, non? Porque é o referente de que é alguén no que estás presente na súa vida, non?
que alguén te recoñeza por a voz, eu creo que pode ser o máis bonito que pode pasar no mundo da radio, non? Sí, sí. E no teu caso, ti é que estás presente nas casas de todo o mundo ao longo de túa vida, dos teus traballos, da túa vida profesional, estiveches presente na casa de todo o mundo, que decías ti, non? E que te recoñezan porque te ven estando aí, dende unha feira a cabalar de Noia ata nun Prestige e situacións como a que estamos vivindo nestes días, non? Sí, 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 no, no, está claro, está claro. E xa xeras, joder, pues cando está pasando algo polo que sexa, pues non te colle traballando de reporteiro, porque bueno, hai traballos nos que estás diante e hai moitos traballos nos que estás currando igual, pero estás detrás. E as ganas que tedes de sair e a mí pásame estes días que nos temos programa o domingo pola tarde e durante toda a semana preparamos reportaxes, preparamos historias, estás escribindo, pero cando estás na rúa é domingo, tío, domingo, bueno, tamén é certo que o estar confinado como a todos é como, pues, colles a porta aí cunha... Vamos, con ansia. Reventas a porta, claro. Pero, ostra, pero non sei, estes días houve aí un par de reportaxes que estivemos grabando pola rúa, coa xente nos balcóns e pateamos moito Madrid Valeiro e eu creo que unha das sensacións que vai quedar aí, que vai quedar aí de unha cidade que non paraba nunca, que dicía, joder, a min se agobia moito Madrid, un sitio no que traballo desde hai moitos anos, pero non é a miña casa. E é certo que neste último mes eu estou collendo moito cariño a Madrid, moita... Bueno, é unha cercanía na que nos está colocando este intre que nos vai que a mí polo menos creo que me vai quedar sempre. Nunca direi que a miña casa, porque a miña casa sei onde está, sei cal é, sei cal quero que sexa, pero sí é certo que eu fuxía de Madrid canto podía e agora é como, ostra, é un sitio que está sendo golpeado a Dios, pero golpeado, o sea, aquí non hai xente que non coñezas que non pasara ou directamente ou por alguén da familia. Ninguna das persoas que coñecen Madrid está libre, ninguna, o sea, ou lle colleu directamente ou indirectamente, ou tivo o seu pai no hospital, a súa nai, a súa aboa, e é como, hostia, eso a unha cidade une e iso é o que está pasando. Para mí sempre é importantísimo e precisamente esta entrevista quería que valera tamén un pouco para eso, non? Para poñer en valor a importancia do traballo do reporteiro, non? Que se ten que atopar de preto con todas as situacións, o sea, porque os que contan directamente in situ calquer situación, sexa mala ou boa, son os reporteiros, non? O traballo que ten que facer o reporteiro é enorme, a xente moitas veces non o valora e de feito, pois parece que incluso aplauden os posibles fallos que podas ter nun directo. Co complicado que facer un directo. No, pero co complicado que facer un directo sí, hombre, no, e todo o que implica, ¿no? Pero pasoulle onte ao rapaz de Informativos Telecinco que o luns pasoulle, onte, que estaba facendo un directo en IFEMA e pasou polo termómetro e o termómetro marcoulle 38 e todo o mundo se lle botou como que está fai directo con febre. Pois comprobouse que non, que cando faz as probas tes un foco aquí diante que a xente non ve, claro. Que son 3 minutos que entra un poquinho aquí e que ese é o punto onde colle o termómetro e tal. Pois xa está, pois xa é un demonio que e eu, claro, a mí, mira, hubo aí non é relativo a isto, pero hubo un verán hai non moito no que traballei un mes traballei facendo directos para TVG e o mes seguinte facendo directos para a Sexta, que me levaba o micro azul e o micro verde e a mí insultaban igual, o sea, eu pasei todo o verán sendo insultado ou dun lado ou do outro e era como, esta non podo ser, o sea, no, bueno, pois tamén somos os que estamos a pé de rúa e tampouco temos que ser choróns, eu pido respeto para todo o mundo, pero tampouco pasa nada, eu sei as que levo, sei as que aguanto, sei as que contesto tamén, bueno, e estamos na rúa por algo, o sea, non a min tamén esta historia de ter a pel moi fina de que nos poñen aí nunha inundación ou que nos poñen aí na manifestación ou que nos poñen que é o noso traballo. É o vosso traballo, claro. Que o noso traballo é ese, non hai outro. Pero por eso eu digo que aínda que evidentemente pois tens que estar moito por riba deso porque dentro do traballo, pero somos personas humanas, non? Quero decir, como seres humanos
evidentemente escoitamos as cousas e nos doe a falta de respeto, non? Eu sempre considero que para min a clave dunha sociedade realmente boa é o respeto, non? E cando non o hai, evidentemente, pois non se pode permitir que non haxa respeto, non? E eu independentemente da corriente que poda ter un medio ou outro, ti eres un currante que estás na rúa onde che mandan estar e que vas a facelo o mellor que podes facelo, e eso para min merece un respeto enormísimo, e creo que todos temos que ser conscientes de que temos que respetar a persoas como Quique, como outros moitos compañeiros que están facendo o seu traballo. Vivimos nunha sociedade que eu levo dicindo estes días que vive enfrontada, vale? Que vive en bandos, que vive continuamente en botarnos os trastos uns á cabeza dos outros, non? Ti o vives en primeira persoa, o vives na rúa todos os días. Pero é por aquí, o sea, quero dicir, a min, o sea, onde mira, o grupo de xente máis cercana que eu teño, que a familia, está no meu mundo real e está aquí. No mundo real, ti non sabes como nos queremos, como nos abrazamos, como vivimos xuntos, e ti lees o grupo destes días e vamos. Sí, o sea, sí, aí, no. Que... Entón, bueno, pois a mí que me insulten por aquí, o sea, isto queda por aquí, iso queda aí, e eu olvídome completamente o meu mundo é real, e eu vivo moito na rúa, en moitos sitios diferentes, e comparto con moita xente, e sí, tes que aturar un pouquiño de presión, pero toda esa que ven por aquí, que hora é? Podemos ir mandar a tomar polo cu? Sí, non? Vale. Pois mandamos a tomar polo cu, claro, tío, non. E ten que ser, o sea, isto non pode ser unha ameaza. Isto non pode ser unha ferramenta para facernos dano. A xente non se pode matar porque alguén o gravou tendo sexo e ameazanche con facer o público. Isto mata, isto mal usado mata, joder. Sí. Eu négome a que mate. O sea, négome absolutamente. O sea, isto queda aí e toda a merda que hai. Que pasa? Logo hai cosas maravillosas. Iso permite que estemos en contacto directo con xente todos os días que senón non estaríamos. Isto permite que eu teño unha dúbida tal. Isto permite que eu saiba facer hoxe unhas natillas que senón non sabría facelas. Claro que isto é maravilloso. Pero todo demais, veño, home, no. Pero te digo completamente en serio, o sea, ese rollo, a mí esa parte chunga das redes, de, no, es que tens que ter cuidado, porque eu son nudista. Son nudista convencido, pero convencido dos convencidos de que non, que chego a non entender a xente que está na praia vestida, o con bañador. Lo sinto moito, pero non entendo. Respeto moito, pero non comparto. E claro que eu vou a praias nudistas, pero constantemente. Vamos, e mesmo en lugares que non son nudistas, se podo vou a unha esquina e quito o bañador. E joder, que tens que ter cuidado, porque tens que ter cuidado de que... o sea, de que... Sí, claro. Non teño que ter cuidado. Eu nego me estar atado a este bicho se para cousas malas. Non, nego moitísimo. E creo que e no meu caso non pasou nada, pero joder, hai non moitos meses a rapaza que se matou tendo fillos, que se matou porque era como, ostras, pero que está pasando? Que está pasando? Mete moito medo. Estamos, de feito, hai moitas series televisivas que falan incluso deso, non? Hai unha serie aí que fala un pouco da locura que nos pode levar todo isto, non? Esas reaccións que poden destrozarte a vida. A xente non é consciente hasta que punto pode destrozar a vida de outro, O sea, non hai ese... A mí é o que me preocupa, non? Nesta sociedade, que non haxe esa capacidade de saber onde está o límite, e onde podes cargarte a vida de alguén, non? Bueno, xa é unha discusión un pouco máis profunda. Eu penso que individualmente somos persoas maravillosas, pero de verdade, o sea, en inteligencia, en capacidade, en solidaridade, en amor, en respecto, o sea, os que estamos pegados, somos xente estupenda. Como especie, como conxunto, somos o noso peor enemigo. Somos un desastre, somos un... Bueno, eu sempre digo, se alguén desde arriba, se unha civilización extraterrestre pudera ver o mundo desde arriba, diría, ostras, pero esta xente, hai millóns de persoas
que viven jodidas para que unhas poucas vivan de puta madre. E os millóns e millóns que viven jodidos non responden, non protestan, están aí. Bueno, e ademais están, fíjate, o lugar onde viven está a piques de estupar e non fan nada. É como, bueno, a Terra é moi inteligente, non somos os primeiros que vivimos aquí, posiblemente non sexamos os últimos, non ten toda a pinta. Eu quero pensar que é así. En todo caso, fíxate, unha guerra en Afganistán, un prestige. Que che iba a decir a ti que íbamos a estar pasando isto? Quen me ia decir a min e a ti e a ti menos. Mira, sempre poño exemplo de hai unha coordinadora do noso programa que cando comezou toda esta historia en China e viamos por YouTube como construían o hospital de Wuhan. Entonces, e toda a redacción xuntábamos no ordenador e mirábamos para ele en plan, joder. E ela xa dicía, joder, bueno, ollo, tal. E todos dicíamos, veña muller, exagerada, cala que estamos vendo como se construe o hospital. O que nos preocupaba era o hospital, o que nos chamaba a atención era que nos chamaba a atención sempre de China, que era o imperio grande, o todo. Bueno, non fomos quen de estivemos entretidos vendo o avalorio, claro, o que brillaba, e non fomos quen de ver o que estaba acontecendo de verdade. Non fomos quen de velo, non fomos quen de investigar os sinais, moitos non fomos quen de investigar os sinais que estaban chegando, e cando entrou, evidentemente, colleunos a todos tentando contar que a cousa non era para tanto. E a cousa, vamos, era para tanto. Era para tanto. Culpas, todos, dun lado e do outro. O sea, isto sería exactamente igual se gobernara outro partido político. Estou absolutamente convencido de que sería exactamente o mesmo, un desastre, porque isto é un desastre per se. E non estamos afeitos a convivir diariamente con desastres. Sí, ven un desastre nun sitio moi localizado, moi concreto, aí estamos todos para axudar. Ven un desastre un pouco máis grande, aí estamos todos para resistir. Ven un desastre que nos abofetea a todos e a cada un de nós. Ostra. Así que nin salvadores agora, nin demos. Nin deuses nin demos. Aquí todos temos que asumir as nosas culpas. Se alguén o dixo en algún momento e non se lle fixo moita atención, mal. A miña admiración absoluta e as miñas disculpas se teño que pedilas. Pero cando moitos dicíamos que isto era unha gripe, pois esa era a información que viña dos organismos que nos teñen que contar que isto. Eu non son especialista en virus, nin teño contactos directos en China. Eu teño que fiar dos científicos e do meu goberno e da Organización Mundial da Saúde. En ese momento, todos e todas o que nos transmitían cando nos preguntábamos era o que nos contamos. No, é que vos diciades. Sí, claro. No, eu digo o que a xente que sabe disto di que teño que dicir. Metimos a pata ata onde se pode meter. E agora hai que tratar de entre todos sacarlo adiante. Isto é unha realidade. Non, eu nin me vou botar máis culpa, nin me vou quitar. Non, agora hai que que non me veña ninguén a dar leccións. Efectivamente. Claro. Quique, nestos días imagino que atopaches situacións complicadas. Cal foi a máis dura que atopaches nestos días de patear calle, de reportaxes, de vivir de cheo? Eu penso moi, mira, fixéramos, non se emitiu aínda, porque quedou xusto semana antes de que empezara todo isto. Tiñamos preparado unha reportaxe que a mí pareceme maravillosa sobre a soidade nas persoas maiores nas grandes cidades. E, bueno, aí tiñamos dúas historias, nas grandes cidades e nas vilas. De feito, había unha historia que fun gravar aquí a Madrid, pero outra que gravamos en Galicia, que era, o único habitante dunha aldea en Galicia, dun señor maior.
ese contraste de cidade e rural quedou, bueno, eu creo que quedou super bonito e tiñamos todo preparado xa para emitilo. Pasou isto e quedou aí. Eu pensaba moito nesa xente e nesas voltas que demos por Madrid que intentábamos contar historias sobre historias, eu sempre pensaba nesa xente maior que vive en pisos moi pequenos e que non ten a facilidade que temos nós para facer unha búsqueda no ordenador ou e menos mal que hai unha rede de voluntarios maravillosa e que os veciños todos estamos facendo cousas pola xente que está soa, pero eu penso moito neles, nos que non teñen esa rede familiar que temos nós, nos que non teñen isto para entreterse ou para pasar o rato, iso é jodido. E como emocionante foi o domingo demos eu xa estivera moitas veces en IFEMA, pero sempre fora. O domingo pudemos entrar, estivemos ali compartindo os aplausos con eles. Estar ali e ver como os pacientes que podían erguíanse e achegaban a porta para poder mirar, para poder aplaudir un pouco e nin sequera éramos moitos, o sea, o mellor estábamos ali 30 persoas, non. Pero son as 30 persoas que están no centro, no punto cero. E médicos supernovos, o sea, falei cunha médico de 30 anos que levaba 2 anos nada máis que traballando e sempre fixo unha atención primaria e de súpeto colleron a pim, pam, para. E, ostra, ten que ser jodido, ten que ser jodido comezar a túa carreira profesional como médico en IFEMA. Ten que ser... Que sensación, non? Entrar ali, non? O sea, debe ser unha sensación dun estado de guerra. Sí, además, claro, pero además ti coñeces ben IFEMA, sí. Quero dicir, a mí IFEMA era Fitur e desde hai uns anos como se chama a feira de... Jolín, pois agora que estamos, mira tú, un programa de gastronomía non me acordo. Bueno, en fin. A feira de gastronomía potente que fan. Bueno, claro, pois para mí IFEMA era iso, para mí IFEMA era diversión, para mí IFEMA era un recinto inmenso no que vas palía de un lado a outro e claro, chegas ali e como, ostras, cuidado que isto non é unha broma, ni sequera estar fora, porque todas as veces que estás fora e falas, IFEMA, hostia, estás dentro, cruzaste coa xente e é horrible, porque aquí desenvolveuse unha capacidade brutal para separarnos, quero dicir, eu cruzame contigo aí, bueno, agora tamén pasaría aí, ¿no? Sí. Pero, joder, aquí eu cruzame co meu veciño para botar ao lixo e xa é natural, o sea, xa é natural ese espera que aparto, hostia, e ali, bueno, parte positiva, claro, que hai 2 semanas contábamos que aquelo era un inferno no que non había control, no que non se podía traballar e outro día, pois xa percibes máis tranquilidade, máis calma, hai UCIs libres, e dices, bueno, joder, queda moitísimo para controlar isto, pero polo menos ese medo que tiñamos a que se enfermo non hai onde me coiden, bueno, sei que agora está un poquinho máis controlado. Eu teño medo, porque recoñezo que son unha persona que, o sea, estos días o dixen varias veces, non? Que me gusta o contacto coas persoas, eu son unha persona que me gusta abrazar, que me gusta claro. Me atopo con el. Bueno, somos persoas cariñosas, non? Que eso que é así, non? Me dá moito medo do que vai a pasar agora, de que nos imos a encontrar cando saíamos fora e canto tempo imos a estar con esa sensación de separación social, non? Incluso na propia rúa, sí. Non sei como ves ti, cal é a túa fotografía de futuro. Non che pido que sexas adivino, pero se che pido... Non, é que non, pois é que a que nos cure, pois supoño que a partir de agora haberá xente que o tomará con máis relajación e con máis calma e haberá xente que decida autoprotexerse dun xeito máis exigente e terás que respectar igual. Sí, claro, non como vou evitar eu que teñas preocupación polo teu estado de saúde e polo dos teus? Non, claro. Pois depende como sexas, tamén depende do que nos deixen, e tamén depende onde vivas, e que non é o mesmo o Campo Lameiro que Lavapiés, non pode facer a mesma desescalada un barrio de Madrid que un barrio de Coruña, e Ames non está exactamente igual que Móstoles. Entón, entendo que somos un Estado, entendo que hai que tomar decisións que nos afecten a todos,
pero tamén entendo que unha persoa que vive que non sei, en calquera sitio no que ti podes sair. É que vou dicir algo super... o que pasou hoxe con Rajoy. Sí. Eu hoxe vexo na tele Rajoy fora da casa. Mal feito. Para empezar, mal feito. Non se pode sair da casa. Non se pode sair da casa. Pero tampouco vin abrazado a ninguén. O que non pode ser é que sexa noticia eso. Quero dicir, Eso é o que non pode ser. se eu vivo nun lugar no que é que non se pode, non se pode pero eu entendo e familia miña ten fillos, ten pequenos e di, joder, por que non podo baixar aí ao parque que está Maleiro turnándonos Sí, claro. Bueno, entendo que non se pode, claro, entendo que non se pode facer, porque se o fixéramos todos coincidiríamos no parque, e se todos fixéramos como Rajoy coincidiríamos dando unha volta ao redor da casa, e se todos fixéramos, todos, bueno, por iso non se pode. A razón é que non se pode por iso, porque se todos o fixéramos coincidiríamos igual. Efectivamente. Pero non crucifiquemos Efectivamente, eso é o que quero nin a un nin a outro. Está mal feito, non podemos facelo. Non pero, pode, a ver, pero nin Pablo Iglesias saltou a cuarentena para infectarnos a todos. Pablo Iglesias, o vicepresidente do goberno, acudiu a un consello de ministros onde ten que estar, porque o seu traballo é ese, e o presidente tamén. Ni un é un asasino, ni outro un asasino. Non, son un home, unha muller, é jodido, pero como estamos todos, claro, estamos todos tensos, estamos todos enfadados, estamos todos cabreados, estamos todos aburridos, estamos todos, pois temos que sacar aí a rabia. Entón, bueno, pois bueno, aquí todo o mundo está falando, ¿no? de esa reflexión que facíamos de como será a nosa comunicación, a nosa conexión coa xente cando saíamos, non? Aí falaba, por exemplo, Xesús de que como pois igual como Xapón, non? Na que nin se bican, nin se dan a man, nada deso. Maite Viñas, por exemplo... A teoría é fantástica, o sea, a min a teoría entendo, pero o problema... Joder, a min cústame, non... A mí tamén, o sea, isto é... E supoño que ademais haberá moita xente, ti estarás en contacto diario con xente que ten restaurantes, bares, hostia, o sector jodido, moi jodido. Eu teño xente moi cercana que tamén ten restaurantes e non saben moi ben por onde vai ir a cousa. Sí, aparte van a ser dos últimos dentro da desescalada, dos últimos que aparte do que son os eventos de moita xente, toda a historia, van a ser dos últimos que van a poder entrar nunha certa normalidade. Ostras, pero van a ser os últimos, pero son un dos sectores productivos máis importantes, son dos que sosteñen o empleo. Entón, como, ostras, é como, deixo para último a un dos motores. Pois terá que ser, o sea, que eu que sei. Non sei, evidentemente estamos facendo elucubracións e estamos facendo, pois, tratando de facer unha fotografía do que pode ser o que nos atopemos, non? Non o sei, eu sempre prefiro ser máis optimista e pensar que se atopará unha vacuna canto antes e lle gañaremos a este virus e despois terá que vir outro seguramente, pero como mínimo... Sí, no, que virá, que non vai ser... Pero bueno, mira, eu tamén e boto pedras contra o meu tellado, eu collo 2 avións a semana desde hai moitísimos anos, para ir e para vir, e eu desde hai moitos anos eu vivín o boom da aviación. Sí. Quero dicir, eu vivín ir en avións non valeiros, pero sin normal, ata eu collo un avión Madrid-Santiago ou Madrid-Mallorca, que eran os que eu collía, ou Galicia-Mallorca, joder, calquera día, calquera hora, calquera compañía, cheo, sempre, daba igual. É fantástico, e a min facilitou a miña vida persoal e profesional. O sea, non vou negalo, non vou dicir, ostras, pero ese pequeno exemplo de movimento, multipliquémolo, claro, por todo o que hai. Bueno, eu hai un intre, colguei unha historia en Instagram. Eu son un friki dos avións. Entón teño a aplicación esta que ves cantos avións hai polo oceo, non? Sí, esta semana pasou por aquí outro invitado que non lle preguntei por eso, pero tamén é un tremendo friki, que é o actor Fran Lareu, que tamén é un friquísimo. Claro, e eu agora vexo a aplicación
E hai un rato, hai unha hora, había 4 avións por riba da Península Ibérica e ningún só era de pasaxeiros. Eran todos de cargo. E dixo, ostras, non hai un só avión. Cando cada día hai Cada día, miles. claro, hai miles. Sí, sí. E entón dis como, joder, pois, que vai pasar? Claro, virá outro virus, claro. Virá de China, virá de Rusia, virá de Santander. Quero dicir, nazca onde nazca, o movimento inmediato. Entón é como se queremos este xeito de vida, e temos todo o dereito do mundo a querer vivir así. Está claro. Temos que asumir o risco. Se queremos que as mascarillas claro, fabriquen en China, temos todo o dereito do mundo a querelo, pero non podemos despois botarnos a má cabeza. Se queremos comprar 4 pantalones a semana, temos todo o dereito do mundo a comprar 4 pantalones a 14 euros a semana. Todo o dereito do mundo. Pero non nos botemos a má cabeza despois, porque o sistema é así. O sistema é así porque nós queremos que o sistema é así. Efectivamente. Bueno, o mellor non estaría de máis que lle déramos unha volta ao sistema. Eu son super optimista en canto a que moita xente abrirá os ollos, entenderá que non ten ningún sentido que merquemos o leite a 8.000 kilómetros. Que non ten ningún sentido que merquemos as camisetas a 35.000 kilómetros. Que non ten ningún sentido. Ningún sentido. Sí, sí. Bueno, ¿qué pasa? Es que toda camiseta en vez de costar 14, joder, vai costar 30, ou 35, 40. E entón o mellor, en vez de comprar 4, e eu son dos que compro 4. Sí. Ollo, que eu non me estou colocando en plan, non, eu son dos que pasa por Pull&Bear, ou por Zara, ou por Bershka, ou por Mango, ou por calquera, e digo, gústame esa camiseta, custa 17, vou a comprar, joder. Claro. E non necesito esa camiseta para nada. Bueno, 15 euros camiseta, vou a comprar. Bueno, se isto vale para que pensemos un poquinho e que nos decatemos de que se facemos máis fácil, joder, pois viviremos mellor. E de que podamos currar en Campo Lameiro. Efectivamente. Pero entón, claro, eu teño que poder chamar a unha compañía e dicirlle, posme a fibra en Campo Lameiro, ou posme unha DSL decente. E non contarme, onde? en que cidade estás? Non estou nunha cidade, estou no rural. No rural. E que me deixen, bueno, o do rural é outra tamén, se queres un día falamos desa. Repaso un pouco comentarios que había por aquí. Bueno, Maite decía que eu non sabe, supón que ca familia igual que antes e con outra xente non sabe ainda o que fará. Conchi di que o de Xapón é outro mundo, é unha sociedade totalmente diferente a nosa, claro que sí. Xesús di que eu só apunto, non o vexo así, evidentemente, ele de Vicos tamén. Laura di, e digo eu, non é máis fácil intentar estar todos ben e deste xeito, se un cae todos nos levantamos o ánimo. Sí, claro que sí, por suposto. Pablo di que el quere empezar xa, pero fala dos bares, me parece a min. Despois que pon Pablo, aquí... pois os donos dos bares, imagínate canto queren empezar a servirnos cerveza. Bueno, Conchi di que o mellor debemos pensar en non ter 15 pantalóns e que con 3 son suficiente, ou o mellor, se todos compramos os pantalóns aquí, os precios dos pantalóns de aquí baixarán. É outra opción, non? Está claro, sí. Entón, ollo, que alguén ten que asumir. Claro, pero entón non haberá multinacionais que teñan 200.000 empleados. Quero dicir, a mí pareceme fantástico Inditex, pareceme maravilloso que Amancio Ortega teña tantos cartos, maravilloso. Pero tamén un tipo que dá emprego e cartos a moitísima xente. Se Amancio Ortega e Inditex non é tan xigante, haberá menos empleados tamén. Quero dicir, todo isto un contrapeso, que hai que... Pablo non falaba dos bares, falaba das clases, que é profesor de hostelería e que está desexando voltar ás clases. Ese é o profesor, a ver, profesor. Ostras, tamén, menudo lío. Teño aí sobrinhos pequenos que penso que estes días empezaban xa con clase máis regulada na casa, evidentemente, pero un clase xa online máis regulada. Ti que tens que saber ben, ten que ser un lío gordo, ten que ser un lío gordo o das clases. Pois, Quique, eu antes de... Fíxate, seguramente poderíamos estar falando aquí todavía como unas 3 horas, Podo abrir unha cerveza, sí, non? Sí, colle, porque che teño preparado unha agora. Podo, non? Sí, colle, vamos a deixar que colle unha cervexa. É que teño moito calor. Colle, non te preocupes, porque o que non vos dixen ao principio do programa, que temos unha sorpresa, vale, porque, como sabedes,
Bueno, sigo lendo por aquí que Maite di que intenta comprar aquí, pero ás veces é imposible, pero ela é, si é de comprar pouca roupa, vale? Eu, Loli Quintás, tamén di o mismo tamén, nese aspecto. Bueno, decía, Vai. neste programa, antes de despedir o noso invitado, para que te vexas que eu teño montado este chiringuito que montei así de xeito arcaico, pero teño un departamento tamén de redacción, vale? Bueno, entón eu teño un equipo de reporteiros, nunca sei quen vai a ser, que fai sempre ao final da entrevista ao noso invitado un cuestionario. Non sei que tipo de cuestionario, igual che parece un cuestionario da Superpop, como algo de repente sobre inxeniería, vale? Entón vou a incorporar a nosa conversación. Que eu non sei quen é, claro. Claro, non tes nin idea. Esta é unha persoa... Pero espera, e esa persoa coñecen. Coñécete que está ahora. Ti non o coñeces tampouco a esa persoa, vale? É un vale. unha colaboradora do programa, Vale. Vou a ver se temos dúas, vale? Unha se chama Adriana e outra chámase Aitana. José Martino, ¿cómo estás? Hola, Quique. Hola. Que non escoitei moi bien como te chamabas. Aitana. Aitana, vale. Hola, Aitana. Adriana es la famosa, yo soy Aitana. Vale. Vamos a ver, te voy a hacer unas preguntas y te voy a dar 3 opciones para contestar, tú eliges. Aitana, podrías levar un pouquiño o pelo de diante, un poco nada máis, sí? No sé si será buena idea esa, pero... Sí, dame, sí. Ahí está. Sabes que tengo pelo... No sabes... voy al láser. Efectivamente. Vamos a ver. Medio litro de leche, Ay, no, esto no es. Vaya, me traspapalé. Esos son natillas. Eu aprendín hoxe... A facer natillas. Tamén moita vergoña. Pero eu aprendín hoxe que as natillas eran leite con ovos. Azúcar, non? Sí. Sí. Aitana sabe cocinar muy bien. Perdón, Aitana, perdón. Este era plan, pero bueno, también me vale. Sí. La primera pregunta, Kiki, que se nos va el tiempo y este señor tiene prisa. En la merienda, que no te falte tu bocata de nocilla, tu fruta o tus cereales con quinoa y yogur de cabra Himalaya. Na merenda froita. Que guay, se te nota. Sí, na merenda froita, sí. Aitana, aquí o protagonista é o invitado, non ti, O sea, non te gustes tanto, porque senón, Deixa que fala. Que lle pete? La mitad es mi apellido. Que pete? Sí. A froita. Bueno, espera, froita e o mellor bocata non. Pero así... Bocata en canto a tamaño non. Un poquillo así de un chisquillo de pan con rodilla. Sí. Malo non é. Non. La segunda, ¿qué echarías primero a la hoguera? ¿Tus calcetines, este test o el test de Adriana? Que no sé si lo conoces. No. É que non fixen o test de Adriana. Entón pareceme un pouco feo escoller algo sen saber todas as opcións. Qué suerte tienes que te tocó a mí. O teu test, en principio, non teria que... Pero, o sea, ata agora non o queimaría. Dalle tempo. La tercera. ¿Qué es lo peor que te puede pasar en un directo? ¿Quedarte sin voz? ¿La bragueta abierta? ¿O que no te dejen hablar? Que non me deixen falar, porque a bragueta aberta non pasaría nada, todos temos bragueta, en un momento pode quedar aberta. Quedarme sen voz, o cámara sempre pode, un directo son eu contando, pero tamén unha imaxe que o compañeiro amosa, entón podería salvarlo por aí. Que non me deixaran falar, joderíame moito porque quere dicir que non queren que eu conte o que vou contar. Está claro. A mí me fastidia mucho que José me corte.
Claro, claro. Podo contar unha cousa que Conta, eu conta. creo que nunca contei así fora, tío. Conta. Hai tantos anos que entón non vai pasar nada. Eu, ainda que non o pareza, teño certos... E decir, problema, non é un problema, unha característica. Eu tropezo moito, o sea, cando falo rápido, tropezo moito. Non sei por qué, que parte do cerebro é a que decide que cando traballo, pois non me pase, pero nunha conversación con tía é moi probable que ti percibas que eu ou agora mesmo pode ser que percibades que eu ás veces tropezame. E unha vez, cando eu curaba en Telepontevedra, estaba, non sei que estaba contando, sí que estaba no pabellón dos deportes de Pontevedra. Bueno, facíamos como unhas pezas que eu grababa que eran como falsos directos, ¿no? Que eu facía que era directo, pero logo non era. E joder, ali tío me que tropezar, pero a mil. E cando volvín, o técnico que estaba metendo, que estaba gestando, dizo, chamou en plan, que fallou o micro moitísimo. E eu dicía, sí. Claro, parecía que era un erro de micro e era eu que estaba tartamudeando que non era capaz de contarlo todo. E dixen, sí, la verdad, fallou a hostia el micro este Que caca de micrófono. Bueno, ao final, pois mira, valía todo, durante moitos anos, os alumnos que entraban en primeiro de publicidade en Pontevedra, en Ciencias Sociais, o exdecano, Areal, que é un tipo maravilloso, dicíalle dúas cousas. Las opiniones son libres e los hechos son sagrados, e non vos preocupedes que por aquí pasou un alumno que era tartamudo e non lle foi mal e traballa na televisión. E claro, era como, home, tartamudo non son, joder. Pode que me tropezas veces, pero como exemplo así un pouco elevado ao extremo. Perdón. Aitana. Perdona todo. Vale. La última. Y ya terminamos. Pero que cuestionario é pequeno? É así, é o cuestionario da Aitana. Aitana é traballadora pouco. Llevo todo el día preparándolo. Vale. No. Nótase na profundidade. Claro. Por supuesto, tú sí que sabes. No, perdón. Y la última, una pregunta gastro. O sea, ¿qué es un chocho? ¿Un ave? ¿Un lugar? ¿O un altramuz? Ostra, é un altramuz, non? ¡Bien! O chocho non é típico de Salamanca. Del centro de España sí se le llama chocho y en Sudamérica también. Vale, claro, que a mí suave. No, de Salamanca o típico de Hornazo. Ostra, que ganas de Hornazo agora mesmo, joder. Hornazo pero, eiches, ti falas do Hornazo, pero coñeces a Costrada. A Costrada, non? Non fuches nunca a Pontedeume a facer unha reportaxe sobre a Costrada? Unha empanada de 2 pisos que leva peixe, leva carne e todo isto. Oh, que bo! Eso sí que é unha bomba. A próxima vez que veñas para Galicia vayamos por aí, imos ata Pontedeume, Ti fuches algunha vez a Mondoñedo, onde están a empanada de tortilla? Na voltiña, Wow. sí señor. Na voltiña, sí señor. Na voltiña. Que eu paraba ali nada máis que para collela. E a ti parecía, oxe, non fixe, como non fixeches? Bueno, Aitana, gracias por tu trabajo como siempre, Y la última para ti, José. ¿Qué te pasa? Para que quedes reflexionando por la noche, cuando te vas para la cama. ¿De qué color es un camaleón mirándose al espejo? ¡Chao, guapis! Cuelga tú. Hasta luego. Cuelga tú, camarín. Cuelga tú, mi amor. Cuelga. Bueno, que pues sempre nos gusta facer un poquinho isto ao final para soltar esa distensión desta charla tan intensa que tivemos, ademais, falando de cosas ademais Fun super pesado. Deixasme falar e veñame moi arriba. Eu invítote a que voltes outro día, para que se che faga o test. Outro día volves e che fai o test Adriana, vale? Que é o test realmente de peso, Pero para falar non de mí, para falar de cousas da vida que son moito máis interesantes. Vou a ver se consigo xuntarvos un día aquí nunha pequena tertulia un pouco, sobre todo hacia o final deste confinamento, non? Me gustaría tervos xuntos aquí a ti e a Gonzo, non? Porque Gonzo tamén xa pasou por aquí. Un gran tipo, estades vivindo moi de cheo todo isto e me gustaría xuntarvos os dous un día e ter unha charla de reflexión final, non? Cando nos digan que mañán imos a salir pola porta,
me gustaría A termos ver, pareceme super bonito. A noite anterior ao fin do confinamento vai ser unha noite super especial. Super especial. Pois falaremos e organizaremos, paréceche? Mil bicos a ti, Eres- e mil bicos a todas e a todos que estades por aí, que grazas. Teño ganas de atoparme contigo, xa ses aquí en Bertamirán, Sí, en o- cualquier sitio, e sí, darte o- unha aperta desas que nos damos moitas veces que nos vemos. Vale, que sexa, eu agora mesmo incluso dou con cariño os saúdos que Os codos, os cóbados, claro, sí, sí. Ainda faz con... Venga, joder. Oye, Quique, que me alegro un montón de verte, que sigas facendo o teu traballo como sigues facendo desde sempre. E Que haxa curre, que haxa curre. E que haxa moito curre, sobre todo. E que saíamos destos xuntos, que é importante. E que pensades, é que parece promoción, pero non é. O Desmontando Galicia do luns que ven é de Vigo. Efectivamente, porque tamén está E é maravilloso. no E é maravilloso. No Desmontando Galicia, estade moi atentos tamén porque é un traballo fantástico que está facendo aí e paga a pena. Sabedes que este home non Pero paga. é que é moi bonito. Ademais, de verdade, que non vos lo digo por cada quen poño que queira. Pero bueno, eu que teño que faceros aquí encerrado e escribilo aquí e gravalo aquí. Joder, o de Vigo que vai o luns, de verdade, é preciosísimo. Pois Hai xa. unha imaxe do barrio de Bouzas Do barrio de Bouzas, pero claro. que era, Ten que ser espectacular. Ostras. Quique, noraboa por o teu traballo, de verdade. picos. Moitas grazas, vale. Pórtate ben e falamos pronto, Veña, moitas Veña. grazas, un biquiño a todos. O Chao, chao. gran Quique Morales, grazas por estar connosco, un placer enorme, un tipo fantástico, de verdade. Bueno, moitas aventuras xa en todos estes anos. Bueno, de feito, o programa de Desmontando Galicia que está funcionando francamente ben. Onte era sobre o AVE, precisamente, que está comentando aí Pablo Sobrado. Bueno, seguimos porque nos toca primeiro imos a chamar o noso querido Suso Martínez, porque toca sorteo agora. Moita atención. Bueno, a ver se está por aí. Sempre temos os seus primeiros pitidos. Ahora sí, está chamando xa a Suso Martínez, vale? Bueno, onte nos mostraba unha personaxe, vale? Tiñamos que adivinar cal era. Teño que dicir que recibimos varias respostas, solamente 4 desas foron acertadas. Don Jesús. Primeiro falamos con Don Jesús, porque, querido Suso, onte deixabas no aire unha persoaxe que tiña relación pois coa chegada dos restos do apóstolo a Compostela, deixaba no aire a posibilidade, si un facía un pouco análisis, quedaban solamente 2 posibles, non? E desos 2 posibles, eu creo que unha das pezas claves das pistas claves era as visitas guiadas de Padrón, verdad? Que aí onde estaba precisamente a clave da persoaxe que Quit, aí estaba o quit da cuestión. o quit, porque evidentemente en calquera historia, en calquera acertixo sempre hai palabras verbais que utilízanse como trampas verbais tamén, non? Entón, hai nese xogo de palabras o que había que analizar. O bonito destos acertixos é que hai que investigar, que hai que coller todos esos datos que dá Suso e investigar, buscar cal pode ser a clave de atopar esa persoaxe. Bueno, desa persoaxe había 2 persoaxes posibles, facéndose a un pouco todo tal, que quedaba en Teodosio ou Atanasio. Vale. Entón, querido Suso, por favor, di quen era finalmente a persoaxe. Pois era... porque son Atanasio, o gran discípulo de Santiago, primeiro obispo de Zaragoza. Aí está, primeiro obispo de Zaragoza, ademais. Pois esa era a resposta acertada. máis que Zaragoza, cae Saraugusta, que ven sendo o de antes de Zaragoza é outra historia. Bueno, pois Cae Atanasio. efectivamente, con ese dato, Jesús, agora vou a facer o sorteo, vale? Porque sorteamos, como vos dixen, unha peza única feita pola gran artesá, neste caso, Susi Gesto Ouribe, vale? Bueno, pois os que acertaron os deron a resposta correcta foron Sonia Quintáns, Begoña Río, Ángel Rapado
e Arancha Roncero, vale? Estos son os 4 que acertaron coa resposta da persoaxe que onte nos daba precisamente Suso Martínez. Entón, imos a poñer aquí, para facelo aquí en directo, e imos a darlle a sortear. E agora imos a ver o resultado. E Sonia Quintáns é a gañadora desa peza feita por Susi Gesto neste primeiro concurso que facemos con Suso Martínez, vale? O sea, que Sonia Quintáns é a gañadora neste caso desa peza única, desa xoia maravillosa de Susi Gesto que sorteábamos pois con este primeiro concurso. Así que despois o publicarei de todos modos e nos poñeremos en contacto con ela, por suposto. Pecho aquí agora esta ventana para quedarme xa con Suso. Bueno, hoxe... Enhoraboa que acertou. Antes dixo, si di Loli López que onte dixo que non era Atanasio, pero dixo tamén que non era Teodosio. A trampa, o truco estaba en pensar e buscar cal era a visita guiada que se facía en Padrón e quen facía esa visita guiada, vale? Entón, por eso, aí está esa explicación que damos referente a ese tema, vale? Habría que coller toda a información. Claro, había que fiarme un fío hasta o final. Claro. Claro, fala, pero hai que xuntar todos os datos, non? Claro, todos os datos. claro. Entón, o truco está aí, vale? Por eso vos digo que estedes moi pendientes do que conta Suso, porque Suso xoga moi ben coas palabras, vale? Pero sempre deixa datos moi concretos que axudan a investigar, vale? É a ventaxa que temos de que deixemos dun día para outro o sorteo para que a xente teña esa posibilidade de ver todas as posibilidades e atar todos os cabos. Bueno, hoxe imos a sortear outra peza de artesanía, neste caso, da nosa querida Olga, das cosas de Olga, de Vilariño de Conso, vale? Que vai a facer unha peza, que é unha botella cunha máscara do entroido de Vilariño, vale? Entón, todo eso será para sortear entre os que o acerten o personaxe que hoxe nos acompaña na figura de Suso Martínez. Cando queiras. Pois, imos alá. E para ir a este personaxe no cal agora mesmo me fagocita, hai que decir, como vos decíais cando empezábamos aquí este espacio, ¡viva la República! Y eso que estoy pensando que tuve buena prensa siempre. Yo siempre he sido un hombre con buena prensa, incluso con lo que llegó después de la República, pero siempre fiel. Bueno, han de saber ustedes que yo soy gallego, ¿no? O sí. Venga, es que yo viví 5 años fundamentales de mi vida en Coruña. Yo mucho me acuerdo de Coruña. Siempre me acordaré de Coruña. Fíjense en el colorido de mi atuendo. Estas ondas do mar, estas líneas siempre estarán en mi cabeza. Yo fui coruñés 5 años, porque yo nací en algún sitio de por ahí abajo. No lo voy a decir porque es de sobra conocido. Por cierto, mis padres del sitio por ahí abajo quisieron venir a La Coruña y nos subimos todos, me acuerdo, como si fuera hoy en un buque, que por cierto se llamaba Gijón. Los barcos, querido amigo, en ese tiempo eran bastante, no eran como ahora, digamos que no eran muy fiables y hacía mucho mar, tanto es así que en Vigo, fíjense cómo es la vida, en Vigo nos bajamos y ahí tomaremos y acabaremos el recorrido hasta llegar a Coruña en tren. Bueno, yo llegué, en Coruña tengo que confesarles que pasé unos años maravillosos. Mi madre, que por cierto se llamaba María, claro, María no era muy del clima. Llueve mucho en Galicia. Mi madre no era mucho del clima. Mi madre se llamaba María y mi padre, ¿cómo se va a llamar? José, claro, José. José era más malagueño, a ver si me entiende. José era más liberal. José se adaptó muy bien al ambiente tan liberal y tan patriótico que había en La Coruña. Yo no tengo el acento de mi padre, porque a pesar de que yo nací por ahí abajo, mis caminos fueron por otro sitio. De Coruña nos vamos a Barcelona
Y de Barcelona ya acabaré mis días y toda mi vida en París, la capital de Lumière. Pero permítanme que les hable de mi periodo coruñés. Fue maravilloso. Yo estudié en el instituto, claro que había. Estoy pensando que Eusebio da Guarda era lo máximo. Don Eusebio La Guarda de Coruña, en los años, en esos 5 años en que yo viví, era absolutamente fundamental. Era el creador de casi todo. Mi padre era profesor de Beaux-Arts, de Bellas Artes. Y estoy pensando que vivíamos justo al lado. No sé si ustedes conocen la ciudad de Cristal, pero es que al lado, prácticamente del Instituto Eusebio da Guarda, está la calle Payo Gómez. Yo ahí viví con mi familia, por cierto. En aquel entonces también mi hermana pequeñita, Conchita. Conchita Ruiz. Conchita, mi hermana, se muere. Y tengo que decir que nos iremos de Coruña, pues con Conchita ya se queda para siempre. Hay una peste estos días por ahí, y en mi tiempo había otra peste de nombre difteria, decían los médicos afrancesados, o difteria. Por cierto, gran médico afrancesado que intentó salvarle la vida a mi hermanita será el grandísimo, un personaje muy conocido en esa Coruña, insisto, de Eusebio da Guarda. Creo recordar que llegué en el año 1890 y creo recordar que nos fuimos de ahí en el año 1825. Yo siempre tendré Coruña y el sabor del Atlántico porque yo tengo una vida muy compleja. Yo estuve en Barcelona, como os decía, y luego en París, pero en París cada vez que comía un percebe, yo siempre le decía a mis amigos franceses que el percebe a mí me sabía al Atlántico, me sabía a Coruña. Bueno, por cierto, soy famoso. Yo pienso que después de Cristo, después de Napoleón Bonaparte, emperador de Francia, Napoleón, qué barbaridad. Yo, si no soy el tercero, soy el cuarto o el quinto personaje más famoso del mundo. Con esto ya podría hablaros de 40.000 anécdotas, ¿no? Por ejemplo, en París siempre me acordaré un día en que de pronto llamaron a mi puerta 2 músicos. Porque los músicos, igual que a todos los artistas, nos tienen que dar oportunidades. Nos tienen que dar oportunidades. Yo ya era muy consagrado. Tengan en cuenta que yo prácticamente a partir de la guerra civil, sobre todo de los comienzos de la barbaridad de la Segunda Guerra Mundial, yo me convertiría en un personaje absolutamente consagrado, ¿no? Entonces, en los años 70, de pronto, alguien llamará a mi puerta. Eran 2 artistas. Me acuerdo como si fuera hoy. Uno era medio chinado, sí, medio chino, filipinos medio chinos, y el otro era muy galaico. Yo no quise recibirlos porque había siempre ejércitos de gentes que venían a recibirme todos los días. Pero me llamó la atención el galaico, que dijo, por favor, permítanos que le cante una canción que está en gallego. Está en gallego, claro que era casi que prohibido en ese tiempo. Me abrí el portalón, subieron los 2 artistas y cantaron una melodía. Si usted la escuchara, querido amigo, quedaría maravillado. Habla de una anduriña. Bueno, por cierto, antes de las presentaciones, este que es medio chino, me dijo el gallego, es uno que se llama Junior, y el otro es Juan. Y Juan y Junior me cantaron anduriña. Yo me gustó tanto ese tema que incluso, atención, les diseñaré la carátula. No del disco, ¿no? Pero era un disco que solo contenía unas pocas canciones. No sé qué nombre tendrá eso ahora, ¿no? Muchas anécdotas. Gran amigo también de Camilo José Cela y de muchos personajes. Siempre seré el intérprete que deforma las figuras. Siempre seré un artista total. Cambié físicamente, pero siempre tendré algo que no cambiará nunca. ¿Sabe usted lo que es? ¿Lo qué? Esto. Los ojos de locura.
como diría alguien. Estos ojos de locura siempre los conservaré. Decían que mi mirada era una mirada que fagotizaba. Podría hablarles de muchos cuadros míos, pero no diré ninguno, porque si digo uno, esto ya es en demasía sencillo. Vuelvo a insistir. Yo- Fíjense en mi jersey y pongan en el mortero todos estos elementos. Vengo de ahí abajo, pero no tengo acento andaluz. Estuve 5 años fundamentales en Coruña. Pasé a Barcelona. Podría hablar de mi relación con Carlos Casayemas, dejémoslo ahí. De ahí paso a París, y en París empezaré a despegar, hasta convertirme en uno de los personajes más conocidos y más famosos du monde. No olvidemos a Conchita Ruiz, que se quedó en Coruña. Y viva la República, amigo. Efectivamente. Pero es que tenía un amigo que no era tan amigo, pero bueno, en las teorías todos somos amigos, ¿no? Y entonces este que era muy conocido, era ni más ni menos que Dalí. Dalí, hombre, Salvadorete. Un día le preguntaron sobre mí y Salvador Dalí dijo un día, por mí, es comunista y yo tan poco. Eso lo decía Dalí. E dicho isto xa non digo nada máis, que xa todo queda. Sé que todo queda dito. Don Suso Martínez nos ha dejado ahí ese personaje que tenéis que acertar. Recordar, correo electrónico a comerefalarsiradio@gmail.com. Todas las respuestas acertadas entrarán en el sorteo mañana de esa pieza de artesanía realizada por nuestra amiga Olga, de las cosas de Olga, de Vilariño de Conso, ¿vale? Mañana haremos el sorteo, enviar todos esos correos a esa dirección. Don Jesús Martínez, mañana le esperamos para que nos dé el nombre de este personaje que hemos acabado de conocer y también para conocer al siguiente. Así será, y os desvelaré mi nombre, que por cierto es Ligur, de la Liguria, bella Genoa, ¿eh? ¿Y qué problemas tienen ahora con la peste? Que ahí en esa zona, ahí Rapallo, Genoa, están absolutamente... Pues de ahí es ese nombre, ¿eh? Peña, ¡hasta mañana! Pórtate bien, Susiño. Gracias por todo, maestro. Grande Suso Martínez, como siempre, acercándonos a historia dun xeito diferente, vale? Lembrade, si sabedes a resposta, ou ca resposta que creedes que sabedes, enviades o correo electrónico comerefalarsiradio@gmail.com, vale? E aí, pois, mañán, todos os que acerten esa persoase, o se creo que quedou máis fácil que onte, me parece a mí, Bueno, pois mañán voltaremos, vale? Lembrarvos tamén, logo publicarei que está en marcha un concurso para cociñeiros e cocinillas, vale? Cociñeiros, cociñeiras e cocinillas, con mel de Galicia, de acordo? Queremos as vosas receitas feitas con mel de Galicia, vale? Todos estes días tedes tempo todavía, podedes atopar moitos establecementos onde hai mel de Galicia co selo de mel de Galicia, vale? E tedes que facer unha receita con ese mel, enviarnos esa receita tamén a ese mismo correo electrónico con fotografías do prato feito, vale? E cos ingredientes, elaboración, vale? Para pasarlo a mel de Galicia, que será quen decida finalmente quen é a receita gañadora. Grazas a todas e a todos un día máis por estar aí, por acompañarnos, por deixarvos acompañar, e mañá máis e mellor, sempre. Disfrutade, lembrade, Sonia Quintáns, non quero equivocarme, a gañadora Sonia Quintáns, dunha peza única realizada pola nosa artesá Susi Gesto Uribe, que estará pois elaborando ao longo deste confinamento, vale? Así que xa vos iremos contando. Nin se che ocurra, Conchi, comprar mel chino, me cajo en tal. Bueno, Odito, grazas un día máis por estar aí. Bicos e apertas virtuais, e voltamos mañán ás 8 da tarde, vale? Chao.